Do 23 ao 25 de xullo, Rianxo celebrará a súa tradicional Festa da Xouba. Ademais do seu carácter gastronómico, este ano destaca a presentación da marca Xouba de Rianxo, pesca artesanal Arte do Xeito, un proxecto no que a confraría leva traballando dende o pasado ano para conseguir un selo de calidade. A marca é moi importante, sobre todo para os mariñeiros, porque, ben, como decía Adolfo, hai produto que cando non se pesca na ría Xouba, siga habendo produto nos mercados, os cales non son daqui, e o que non queremos é perder esa reputación con produtos de outros lados. Este cuño de calidad que vamos a presentar vai levar que unha garantía para o consumidor en base a que cando se compre, quen leve este cuño que está aquí representado teña a garantía de que está pescado dentro da ría da Arousa. Os detalles da marca proxectada ao beiro do Galp Ría da Arousa presentaránse o sábado ás 11 no Auditorio Rianxeiro. Un pouco que leva o reglamento é iso, pescado na ría da Arousa, con arte do xeito, e, eso sí, que se venda, que se comercialice a través da lonxe de Rianxo. Vale, é dicir, que pode pescar un barco de Cambados que teña arte do xeito, pero ten que ser comercializada na lonxe de Rianxo. Son as tres, digamos, características básicas que leva aparellado o reglamento de usos a efectos técnicos e a efectos despois do seguimento da trazabilidade, tanto de fresco como de conserva como de restauración. A programación da festa inclúe ademais 3 demostracións culinarias a cargo de afamados cociñeiros que porán en valor a Xouba a través de distintas receitas. Por tanto, temos 3 show cookings importantes, unha estrela Michelin, Lucía Freitas, un gran divulgador como é Miguel Mosteiro do restaurante Gastrolab Arousa, traballador incansable en prol dos nosos produtos da nosa ría, e Manu Gómez do restaurador local do Acro da Corna. A degustación popular será os días 24 e 25. Haberá tamén actividades de animación durante toda a fin de semana. Que durante o 24 e o 25 haberá a degustación popular en carpa e na carpa situada no campo da Riba, e que desexamos que a xente que queira vir disfrutar a Rianxo, comer xouba e de outras actividades